Benvidos a este acto organizado pola Biblioteca Pública Municipal para celebrar o 40 aniversario do falecimiento de don Xesús Taboada Chivite. En realidad, os actos comenzaron onte xa na biblioteca, no propio lugar da biblioteca, con unha exposición que estará aberta hasta o día 27, ¿sí? Con artículos propios de don Xesús Taboada Chivite, cedidos moi amablemente pola súa familia e tamén polo Museo do Pobo Galego. Para a xente de aquí de Verín é unha exposición interesante porque van a ver desde cartas escritas por él, fotografías onde se reconoce muchísima xente que antes xa se vía, artículos que utilizaban nos seus propios traballos. Este ciclo de conferencias que iniciamos hoxe, a través de lo que pretendemos é conocer mellor a don Xesús Taboada e a súa propia obra. E para eso hoxe contamos con don Xulio Rodríguez, que é o director do Museo Arqueolóxico de Ourense, o que xa enseguidinha llegou a ceder a palabra, porque é o que debe falar, non sin antes agradecerlle a súa presencia e a ustedes tamén a súa colaboración. Muchísimas gracias e boas tardes. Boa tarde a todos. Muchas gracias por la presencia en esta charla y agradecer ao Consello de Verín. Un botón que tiene. ¿Dónde? Aquí. Más arriba. Sí. ¿Aquí? ¿Ahora? Sí. Vale, gracias. Agradecer ao Concello de Verín que me convidase a este ciclo de conferencias, porque para mí é un placer poder vir a falar de don Xesús Taboada, que non coñecín personalmente, aunque si podría haber sido, pero o coñecemento da súa obra e da súa correspondencia, que gracias á familia tuve o honor de poder ler, me permite facer unha aproximación á súa figura e á súa obra. Todos sabemos que os centenarios de efemérides históricas de nacimentos e pasamentos de singulares persoeiros a miúdo se convirten en unha serie de actos institucionais que pouco aportan o coñecemento do acontecemento de outras persoas. Pero tamén, tampouco menos certo, que moitas veces estos axudan a profundizar e a rescatar da memoria a esquecidos persoaxes ou insuficientemente valorados. Neste contexto da súa familia se dedicou un número monográfico onde diversos autores desde perspectivas diferentes afrontaron as moitas facianas que don Xesús cultivou desde a antropoloxía, a arqueoloxía e sobre todo a salvaguarda do patrimonio cultural das que foi un dos referentes do seu estudio en Galicia. Acompañando a este número, consideramos necesario facer unha pequena exposición biobibliográfica que foi inaugurada aquí en Verín, despois de Ourense, percorreu boas parte das vilas da provincia e rematou no Museo do Pobo Galego, outro lugar simbólico e un fito importante no ciclo vital de don Xesús Taboada. Nestes momentos, parte da exposición está aquí na biblioteca. E agora, pois, con motivo de cumplirse 40 anos do seu falecemento, o Concello de Verín fai este ciclo semanal dedicado a él e ten unha outra mostra sobre él. Penso que tamén sería quizás o momento desto a quen corresponda de retomar algo en relación con Xesús que desde 2008 non se fai. O premio Xesús Taboada Chivite foi un referente en Galicia e un dos primeiros, se non me equivoco, o último que se convocou foi no ano 2008, que foi o número 21, e desde aquela non se volveu a retomar. Estaría ben, que me parece que non facía eso, que era unha mancomunidade de municipios de Verín, que de alguna forma se retomara, pois, por cumplirse este 40 aniversario do seu falecemento. Este premio ten unha referencia, porque os premios non están só
para recordar a quen se lle dedican, senón que ao mesmo tempo son un incentivo para a investigación e para seguir traballando. Para entender a actividade científica no campo da arqueoloxía de Don Xesús, que é o que me vou a finir, pois será necesario dar unhas pequenas pinceladas sobre o que foi a súa xeografía vital, que boa parte de ustedes conhecen moito mellor que a mí. Saben que Don Xesús naceu aquí en Berín, o fillo de Ramón Taboada, do Chile, e que a súa vida estuvo sempre vinculada á súa vila natal. Estudiou as primeiras letras no Colegio San José, foi despois ao Instituto de Bachillerato, pero despois a Universidade das Xornais trasladaron a Madrid, estudiou no Colegio Cardenal Cisneros, e seguindo a tradición familiar, entrou na Escola Oficial de Telegrafía, sendo o primeiro radiotelegrafista, despois o técnico de comunicación, e continuou os seus estudios sendo tamén profesor mercantil. E no ano 1949, con 42 anos, matriculouse en Xeografía e Historia na Universidade de Santiago, carreira que fixo en 2 anos. O primeiro destino que tuvo Don Xesús foi Madrid, pero pouco tempo, en 1930, trasladase o que será un momento vital e un momento moi importante no que sería a súa posterior trayectoria dentro do ámbito científico. Está en Ourense do ano 30 ao ano 36, no ano 36 ven a Berín, o tema da guerra inmediatamente, pois se traslada a Coruña e se move por outras cidades de España, hasta que unha vez rematada a contienda volve outra vez a súa vila natal, onde comenzará a labor de investigación no campo da historia, da arqueoloxía, da etnografía, en pro da conservación e revalorización do patrimonio cultural. A súa formación está moi vinculada a esos anos, do ano 30 ao ano 36 que estuvo en Ourense, e xira en torno á relación que mantivo ca tríada ourensán da xeneración Nos, Risco, Otero e Coillas, xunto ca súa participación na Xeira do Deza, donde coincidiu con membros destacados do Seminario de Estudios Galegos. Sobre esa base vanse a construir os alicerces da súa actividade científica, tanto no eido da arqueoloxía como da antropoloxía. Tal como nos manifestou o propio Taboada, que deixou escrito, dice: coñecín a Corillas nos primeiros anos 30 na casa de Vicente Riscos. Ali fun un día para consultar unhas dúbidas referentes á historia da miña terra de Berín que andaba rayando en torno. Ali estábamos dous, vexos naquele libro nitidamente, como se fose hoxe, sentados perto da ventana no anterior despacho de Risco, miúdo, encollido, levando as cousas aos ollos para vencer a súa tremenda miopía. Ali me atenderon, leccionaron, con agarimo, e para solucionar unha dúbida, Cuevillas regalou unha xeografía de Estrabón. Desde aquela data, quentei prendido definitivamente o seu magisterio. Invitáronme a seguir indo a casa de Risco, onde tiñan unhas reunións as que existín numerosas veces. Estiven en Ourense e desde Berín acudín tamén muitas veces. Desta tertulia temos tamén referencias por outras persoas que asistían a ela, como era Xaquín Lorenzo Xocas. Xocas sempre contaba que ele estaba facendo unha maqueta dun carriño de Lobeira, da súa terra natal de Facós, e acercouse hacia Corillas para que lle deran unhas indicacións de como se hacía o carro, e a partir dese momento empezou a participar naquela tertulia que había na casa de Risco, tertulia onde se daban as novas dos acontecementos culturais que había en Galicia, que había en España, donde se argallaban artículos para publicar na revista Nos, para publicar no Seminario de Estudios Galegos, onde se lideraban traballos de campo, onde aí saliu un importante libro da parroquia de Bello, e aí empezou a organizar as relacións co Seminario de Estudios Galegos. O Seminario de Estudios Galegos tamén tuvo moito que ver na vida de Don Xesús. Foi un referente no seu momento en Galicia, creado por un fato de
estudiantes con inquedanzas culturales baixo a dirección do catedrático don Armando Cotarelo Valedor, tiña unha vocación científica en todos os eidos do saber, o tempo que divulgadora, como puxo de manifesto toda unha serie de manuais que tiñan pensado levar a cabo, pero que desgraciadamente non pudo ser por os acontecementos que vinieron a partir de 1936. A relación con Risco e con Cuevillas facilitoulle a Taboada participar na xeira de Deza que organizou o Seminario de Estudos Galegos. A xeira de Deza era posiblemente unha das máis importantes que organizou o Seminario porque participaban todas as seccións do Seminario. Desgraciadamente, esta xeira tampouco foi conclusa, non se coñece, non se publicou nada, existen algúns manuscritos, algunhas notas inclusive de Taboada e de outros persoeiros que participaron, pero nunca se chegou a publicar. A xeira de Deza empezouse en 1928 e desenvolveuse entre 1930 e 1935. Taboada debeu de participar entre 1934 e 1935 e ali tivo que coincidir con Sebastián García Paz e con don Antonio Fragas. O primeiro, Cuevillas, se había encargado a catalogación dos grabados rupestres e o segundo, a catalogación dos castros, que ao mesmo tempo o levaba a cabo Cuevillas con Taboada. Pero desta xeira que non sabemos moito, tamén Taboada nos deixou unhas palabras que axudan de alguna forma a entender. Lembro-me de Taboada do primeiro viaxe polas terras de Deza. Iba connosco, con Xaquín Lorenzo, con Ermida, cos irmáns Colemán, os tres sabios ourensáns, Risco, Otero e Cuevillas. E lembro-me como admirábamos desde Cudeiro o camiño de Santiago as fermosas perspectivas de Ourense. E logo, polos alrededores de Lalín, corrimos a comarca. Alí, Ángel Ram Colemán e máis eu demandando noticias de castros, medindo os que encontrábamos, acadando observacións do seu emplazamento, escoitando dos paisanos as lendas e as tradicións en col distes se contaban, anotando e registrando todo. Cuevillas, entón rexio e andadeiro, non acaudaba e chegábamos a noite cansados de recorrer cada día máis de 30 kilómetros. Recorda con agarimo de Taboada a xeira de Deza, unha fotografía das poucas que se conservan naquela xeira, que fai a referencia a Cuevillas, que entón rexio andadeiro. Cuevillas moi pronto por un problema de reuma non pudo salir da súa casa e a partir de aí se articulou algo que vamos a falar máis adiante, toda unha relación con unha serie de colaboradores que desde a súa casa iba controlando. Xocas decía que era os ollos das pernas de Cuevillas e Taboada pois era máis o mismo a mesma cousa. Tamén participou Taboada na recollida de datos para a publicación da festa de 3 de maio en Laza que fixo Risco e Xaquín Lorenzo. En esta fotografía que vemos aquí, Taboada, unha vez impreso o traballo, pois está enseñando aos veciños que lle habían pasado a información. O mestre máis directo, sin lugar a dúdas, de Taboada e Florentino Cuevillas, que ademais dunha relación personal moi forte, ampliable a respectivas familias, seguido de Vicente Risco e de Otero. O Gando, que coñeceu e participou en moitas tertulias con eles, deixounos tamén unhas notas que dicía que Taboada guiarase admirado pola capacidade evocadora e a valoración estética da xeografía circundante, do achado arqueolóxico ou da lenta Carrangue, prestando así unha terceira vía á historia propiamente dela. Se por unha parte no tema arqueolóxico está Cuevillas, no tema antropolóxico está Risco, Otero é o que lle vai dar cobertura a todo isto a través desa visión da xeografía que estaba moi clara en todos os seus trabajos. O marco territorial do campo de Don Xesús
son as terras dos vales de Támara e de Búbal, os que suscita aires de renovación no coñecemento da súa historia. Pero esta peculiaridade, de alguna forma, tamén vai a limitar o seu traballo a uns campos culturais moi específicos, como é sobre todo o mundo de Castrexo e a romanización. Nunha nota manuscrita que atopei entre a abundante documentación que guardaba froito nunha vida de traballo dedicado ao estudio da historia de etnografía no seu máis amplo sentido, e que a súa familia conserva con esmero e cariño, puiden ler: mi tendencia actual a la etnografía y folclore es vivir en primer lugar a la rapidez con que se va todo lo tradicional, alentado por el cine, la prensa, las comunicaciones, la televisión, etc., pero también a los precarios medios con que trabajamos en la arqueología. La destrucción de la estratigrafía es un daño irreparable y mañana podrán estudiar con formidables elementos lo que nosotros hacemos ahora tan irresponsable. Non sabemos exactamente en que datas, porque estes son papeles soltos entre a correspondencia que pueden ver na casa de Don Xesús. Pero, enlazando isto con outras correspondencias, sospeito que debeu ser escrito máis ou menos por os anos 60, porque hai unha carta de Bouza Rey que lle dice: vou dicirche unha declaración de Fermín, a carta de Fraguas, que fai referencia a Bouza. Vouche dicir unha declaración de Fermín que me chamou moito a atención por repetirme o que che teño oído a ti moitas veces e coas mesmas palabras. Díxome que na primeira xunta, o secada, xa lle escribe antes a Cantón para dicirlle que nos cadernos se incluye unha sección permanente de folclore. Engade o que ti sempre me dis: a arqueoloxía non se vai, as cavas faránse mellor. Eu calei, non me dixen que ti me apuntaras isto nin nada. É evidente que a Boada era consciente de que os cambios nos ámbitos e nos costumes, o abandono do rural que naquele momento se estaba a dar, os temas de tipo etnográfico, os temas de tipo antropolóxico, e corrían posiblemente máis risco de perderse cos temas arqueolóxicos, ao mesmo tempo que tamén era moi consciente de que os medios con que se estaba a traballar non eran os máis adecuados, e que, a pesar de que a Boada, na súa biblioteca, que neste momento se conserva a boa parte dela, que se tola no Museo do Pobo Galego, estaba ao tanto de todas as corrientes teórico-meteorolóxicas que se estaban publicando en ese momento, pero ainda así pensaba que non era un momento oportuno. De todas formas, esta postura tardía non lle impediu que siga afondando no coñecemento arqueolóxico da súa comarca desde presupostos teóricos ao tempo que realizaba excavacións puntuais, obrigado por a necesidade de contextualizar a chave dos casuais. A primeira publicación de Taboada é o Castro de Medeiros. Realiza unha visita en 1943 para a súa catalogación antes de que fora destruído pola explotación dunha mina de Murcia. É a primeira incursión de Taboada no campo da investigación das humanidades. E será Florentino López Covillas que non anima a dar este paso. Dice: por o solo feito de conservar o Castro de Medeiros ben visibles as súas paredes das casoupas, as súas paredes é merecente de atención e da publicidade de que coido deberá darlle no boletín da Comisión de Monumentos e non para a prensa diaria. A resposta de Taboada non se fai estela. Alégrome que lle parezca bastante ben o da excavación de Medeiros, arrachando xa as súas indicacións. Nesta mesma idea, despois de haber leído con moita satisfacción o seu traballo Fermín Bouza Rey, pois insiste na necesidade de que publiquen revistas científicas en lugar de moitas veces, como cando se empeza a publicar pois, na prensa local ou en periódicos. Nunha das cartas Bouza Rey dice:
Como usted tiene una cultura histórica poco común, es preciso que publique más. Para ello me ofrezco a introducirle a usted en todas las revistas o publicaciones periódicas de Galicia en las que su labor no puede perderse, como sucede con lo publicado en periódicos y revistas de vaga e amena literatura. O traballo, este primer traballo, tendrá unha gran acogida no ámbito científico, como depón de manifesto de Buzabrel en outra carta, dice: lo del Castro de Medeiros es muy interesante, de una comarca, escrito con seriedad y tono científico. Le felicito sinceramente. Este traballo marca o inicio da prolífica actividade arqueolóxica de Don Xesús, que coincide no tempo ca proposta que fai Cubillas para nomealo comisario local de arqueoloxía na zona de Lim, o tempo que ingresa como membro do grupo Marcelo Macías do Museo Arqueolóxico Provincial de Lins. Desde estos ámbitos efectuará un notario un traballo de campo na súa comarca de cuidado do patrimonio arqueolóxico, do patrimonio cultural en xeral, da investigación mediante campañas de excavación e de prospección. En este sentido, Taboada vai a ser o principal informador de todos os achados cursos casuais que se produzcan na comarca, por ter un dominio privilexiado das fontes primarias de información, tanto a través da academia como a través do seu traballo. Desde o punto de vista, vai a ser o que consiga que todos os achados que teñan certo interés ingresen no Museo Arqueolóxico, pero non só no Museo Arqueolóxico. No Museo do Pobo Español de Madrid, Taboada mandou moito material etnográfico e tamén non para o Museo do Pobo Galego, do que foi vicepresidente do Parlamento. Neste primer traballo de Taboada no tema arqueolóxico xa agroma esa combinación de arqueólogo e etnógrafo, pois, de alguna maneira, cando está realizando o estudio de un poboado correspondente á cultura castrexa, os datos arqueolóxicos van acompañados dunha breve recollida de lendas coa entrevista que lle fai os veciños do lugar. Esta forma de traballar é a forma de traballar do Seminario de Estudos Galegos, pero sobre todo é a forma de traballar dos membros de Nós, xa que xa en 1923, cando se fai a catalogación do Castro de Herrero, de Castromao, é donde primeira vez se empeza a traballar por esta forma. E será a partir de 1927, cando ingresen a xeneración nos seminario, os que leven esta forma de traballar e asuma o seminario esta forma de traballar que se deixa claramente na catalogación dos castros do Val de Vinamarín, na terra de Zanova, Herbeira ou Montundos. Chegado a este punto, penso que debemos facer unha reflexión de en que condicións estaba levando Taboada o traballo no campo da arqueoloxía. Cual era a situación a nivel de Galicia e cual era a situación a nivel de Ourense. A xeografía, é dicir, a arqueoloxía a nivel da provincia de Ourense, máis ou menos científica, non a podemos situar antes de finales do século pasado a través de Marcelo Macías. Eu penso que a primeira intervención arqueolóxica que se fai é na Cigarrosa e que fai Ermida e Marcelo Macías. Sobre isto, o día 30 inauguramos en Ourense unha exposición que na procura do pasado origen e desenvolvemento na arqueoloxía ourense, onde damos unha pincelada a través de pezas, a través de fotos desta exposición. A partir dese momento, é a Comisión de Monumentos quen leva a cabo un xente traballo e se dá por os anos 20, sobre todo no ano 21, empeza Cubillas co seu traballo. No ano 1923 está marcada a arqueoloxía en toda Galicia por a excursión que fai o alemán Obermayer e que fai impresiones dun viaje a Galicia que, sin lugar a días agudas, a primeira síntesis que hai da arqueoloxía galega. Todo isto se vai unir os traballos de Cubillas, os traballos
marcharon, e unha vez rematada a contienda, coidíllase o que vai a empezar a xuntar un pouco a toda esta xente dispersa. Se vai empezar a publicar primeiro en revistas portuguesas, non se quería, non tiña que publicar aquí. Covillas publica a Rocada de Vilar de Santos, que penso que marca o punto de inflexión de actividade despois da guerra civil. E é un momento sumamente importante para a arqueoloxía ourensana. A Universidade de Santiago, que por aqueles anos, no ano 27, Piñera Pericó como profesor da Cátedra de Historia Antigua e había excavado Castro de Troña con cubillas, todo eso desapareceu. A Universidade no campo da arqueoloxía non volverá a actuar hasta os anos 60, cando ven Carlos Alonso de Real e a finales dos anos 60 Alberto Balio Villano, co que o campo da arqueoloxía queda vinculado ao mundo de Covillas, ao mundo do Museo de Ourense e o mundo tamén do Museo de Pontevedra a nivel de Galicia. Proseguindo ca súa actividade arqueolóxica ata agora, por estas mesmas datas, con motivo dos traballos de exploración mineira que a compañía Somar levaba a cabo en Outeiro de Baltar, descubriuse unhas estruturas arquitectónicas de abundante material que Taboada foi o encargado de valorar e de publicar, seguindo de alguna forma as instruccións de Covillas. E xa nestes primeiros traballos empeza a definirse un concepto novo de entender a romanización que lle deben a Taboada. E dice, un proceso romanizador nun medio pobre e rústico como debían serlo los que por entonces predominaban en el noroeste fiscal. Froito das súas inquedanzas arqueolóxicas de percorrer toda a comarca en busca de vestixios por estas datas, publica o Santiago de Laxas e Lousa de Vilar de Bos, toda unha serie de grabados rupestres, e afonda no coñecemento do castro de Flor de Ribeiro, que xa había publicado Marcelo Macías unha lápida que había partido aí. E animado por Covillas e Luz Abreu, emprende toda unha serie de excavacións nos castros de Carridoa, na zona dominada Pozo do Beno, onde se atopan os castros da Vixada de San José e a Iglesia dos Muros Hugo Zamora. A celebración do Terceiro Congreso Nacional de Arqueoloxía en 1953 en Galicia significou abrir grandes perspectivas para a arqueoloxía galega e un pulo e un estímulo, e sobre todo para a arqueoloxía de Ourense. Por estas datas abre un museo, o Museo de Ourense, unha decana dos museos de Galicia, con unha dilatada e convulsa historia, porque, entre outras cousas, sufriu un incendio do Instituto no ano 27, a noite do 8 de decembro, no centro de instrucción, ardeu a Biblioteca Pública, pero tamén arderon moitos dos fondos do museo. Tuvo toda unha serie de peregrinación que ainda non rematou, como ustedes saben, esa ceremony. Pois por estas datas, con Ferro Cousero, no ano 1953, dunha maneira provisional, se abre o Museo Público para celebrar de alguna forma que se deu a facer unha sesión do Terceiro Congreso Nacional de Arqueoloxía a Ourense. O Congreso tiña moi animados os arqueólogos ourensanos. Basta con recordar unha carta que Covillas escribiu a Taboada. No mes que ven, en canto vostedes se desocupe, temos que ir ao castro da Xironda, e onde haxa que ver, por o ano que ven, 1953, na primeira quincena de setembro, celebrase en Pontevedra, Santiago, Coruña, Guimarães e Porto o Terceiro Congreso Nacional de Arqueoloxía, no que temos que tratar de elevar o maior e o mellor número de comunicacións posible. Se Deus nos deixa, hai que ir ali preparados para que non digan que en Galicia
non entendemos desas cousas. Acontecementos personais impediron a Cubillas estar na mellor disposición para o Congreso, a pesar de que continúa co proxecto de presentar interesantes comunicacións en outra carta que comenta a Taboada. Tiña certa ilusión no Congreso de Arqueoloxía, mas agora, como xa suporá, non teño cousa que me chame. De todos modos, cando vostede veña, falaremos do asunto e dende logo coido que a idea dun mapa arqueolóxico da provincia é doamente realizable e ainda volveremos a discutir outros temas. A UAP presentará neste tercer Congreso Nacional de Arqueoloxía unha comunicación sobre o Fórum dos Ribador e levará a Carta Arqueolóxica da Comarca de Vigo, que se escribe dentro dun traballo máis amplio. Eles tiñan pensado estender a Carta Arqueolóxica a toda a provincia de Ourense, cousa que ainda non se fixo na actualidade. Esta Carta Arqueolóxica que fixo Taboada da Comarca de Vigo, por un lado, inspírase naquelas xeiras do Seminario de Estudos Galegos e, por outro lado, escríbense dentro das cartas arqueolóxicas que se estaban levando a cabo en toda España a iniciativa do Consello Superior de Investigacións Científicas, institución franquista que se creou a instancias igual do Centro Nacional de Recherches Científicas de Francia. Ao mesmo tempo que Taboada estaba realizando a Carta da Comarca de Vigo, na provincia de Ourense, Rubén García Álvarez realizou a Comarca de Ribadavia con unhas condicións moi peculiares, en algún aspecto parecidas a Taboada. Rubén era médico, entonces tamén tuve unha oportunidade de poder leer a súa correspondencia, de la correspondencia que tiña que ver con Taboada. Entonces, cando se desplazaba a cabalo para visitar os enfermos da comarca, aproveitaba para preguntar, para ver cousas. Pois, por outra parte, Taboada era medievalista, entonces, a través da documentación medieval, catalogou muchísimos casos porque aparecían referenciadas ali. Por outra parte, tamén se estaba levando a cabo a Carta Arqueolóxica da zona da Uriña que levaba Laureano Pereira. E tiñan un gran proxecto, moi interesante, do que eu nunca tive noticia ni nada, hasta que no ano 2007 pues tuve unha oportunidade de ir a correspondencia de Taboada. Entonces, entre a correspondencia de Taboada, unha carta de Cubillas decía: o da Viña é un estudo de conxunto para os que faría o sempre lembrado e chorado seminario. Traballarán Nil, Ferro, Alfonso Vázquez, Chamoso, Otero que fará o prólogo, e Conde Valdís de Valverde que porá a nosa disposición as facilidades que poida fornecer as súas numerosas amistades. Pode ir xa mundindo os liñanos que lle sellan a man e cando veña por aquí xa os xocas lle falará do asunto. Este proxecto da catalogación da viña lógicamente non se leva a cabo, pero de alguna maneira penso as novas normativas e as novas metodoloxías é o traballo que recentemente realizamos desde o Museo do Grupo Marcelo Macías de o patrimonio cultural da liña alta, discurso histórico e ordenación do territorio, que se concretou nun libro onde se estudia todo o patrimonio da liña en unha base de datos que está en unha página web donde se pode consultar todos os bens patrimoniais, donde está toda a súa documentación e, sobre todo, o que a mí me parece moi importante, o que é a súa delimitación desde o punto de vista urbanístico, adaptado á nova normativa. É dicir, a nova normativa da lei non se protexen solamente os bens patrimoniais, senón a súa contorna. Neste caso, cada un dos bens de toda a liña están registrados e está delimitada a súa contorna. Sin lugar a dúbidas, penso que un referente a nivel nacional de tratamento do patrimonio cultural. A Carta Arqueolóxica da liña Taboada seguiu profundizando nela a partir do momento interrepublicano, pero a prospección e a excavación no castro da cidade do Castro de San Millán van por un lado a intensificar o traballo de campo de Taboada, o tempo que reforza as relacións de colaboración científica entre Taboada e López Cuixas. O estudio e publicación destes
é un claro exponente da forma de colaboración entre ambos persoas. Taboada desplazábase os sedimentos, recollía os datos, as prospeccións, as excavacións, e daba unha primeira redacción e remitía os cruillas de la luz da redacción e remitía os de novo a Taboada. Eu que tive a oportunidade de poder ler a correspondencia entre os dous, entón, moi interesante ver o que lle escribe e o que lle contesta o outro. Neste caso, chamou poderosamente a atención. Entre a documentación de Taboada estaba un diario das excavacións de San Millán. Os que diriximos en excavacións sabemos o que é un diario de excavacións, o que vas escribindo, nel que se vai ocorrindo os seus pensamentos, inclusive os sueldos que pagabas os obreiros daquelas, quen visitaba, quen... Entón, eu consultei o diario de Taboada das excavacións, no ano 52 e 55 en San Millán, pero despois me atoquei co mesmo diario entre a documentación de Cubillas. E non era o mesmo diario. Coincidía basicamente nos temas interesantes, pero se habían retirado as anécdotas. Taboada llegou o traballo de facer un novo diario para mandarlo a Cubillas, donde as anécdotas e todos esos comentarios desaparecen. As excavacións de Taboada en San Millán permitironlle definir o que ele entendía por a cultura castrexa. El traballando na súa bisbarra, deuse de conta que aquí remataba de alguna maneira o que se coñecía da cultura castrexa en Portugal, pero tamén é onde viñan a morrer as manifestacións chegadas da Méxica. Isto lle leva a facer dúas consideracións. Por un lado, a diversidade da cultura castrexa en conta dunha presunta unidade, e por outro lado, a problemática que encerran os lindeiros, os lugares limítrofes, os contactos de cultura que os endurecen. E onde ve Taboada estes temas na cultura castrexa? Os veo nas grandes murallas que caracterizan os castros da Meseta e que atopamos nos castros destas privadas. A vista, algún persoeiro, alguén que está aquí, posiblemente conozca algún destes que aparecen nesta fotografía. O ve nas pedras fincadas son característicos dos castros da Meseta, pero os atopamos tamén nestes lindeiros. O ve que nos castros galegos as casas maioritariamente son redondeadas ou rectangulares ou cuadrangulares, pero as esquinas redondeadas. Esta zona son maioritariamente cuadrangulares. E ve tamén unha presencia de os porcos que emparenta co que conhecemos da escultura dos galegos. Por outra banda, avanzando no tempo, Taboada tamén define algo moi curioso que hoxe o que realmente entendemos, por lo que naquel momento entendíamos. Ele entendía a romanización o modo que entendemos hoxe, como un proceso de aculturización nun dilatado período de tempo, no que a conquista romana supuxo unha importante transformación da sociedade indígena na parte económica, na organización social, nas prácticas religiosas, na lengua. Como dicen algúns escritos, entende el proceso de romanización en los propios castros como una lenta simbiosis ya antes de la conquista y con total consolidación de los romanos en el país. Por todo eso, a súa produción científica no concepto de romanización latexa o componente indígena que é o que lle leva a acuñar o término galaico-romano que debe de abondo ás descricións e a reflexión deste autor. Nun dos seus artigos escribe: existe un dualismo galaico-romano con síntesis de elementos culturais, religiosos e económicos sin romanización monumental, sino lenta y tardía, simbiosis y perdurando hasta algunos de los ingredientes de la arcaica historia. Esta visión afástase da visión que había de final do século XIX e no século XX e seguía a conquista como algo violento, como drástica e aniquiladora do componente indígena. Esta visión
indigenista da organización é un resultado dun inmenso traballo de campo co conseguinte incremento das testemunhas arqueolóxicas. A aparición casual do escultura de Murazos na Muradela significou un pulo na actividade arqueolóxica de Taboada e unha gran satisfacción, xa que ele foi encargado, por unha parte, de realizar as xestións para que a peza ingresase no museo, na súa publicación e a posterior excavación para intentar contextualizar este importante hecho. A descoberta despertou unha gran expectación daquelas, tanto no ámbito científico como nos curiosos. Comunicoulle a Real Academia, comunicoulle o Instituto Padre Sarmiento na reunión de 1964, según a nota manuscrita dele, foi exposta en Benín no escaparate do establecemento da familia Casa Ruiz durante as festas de Lázaro de 1964, e deixa escrito en Jesús. Resultando sorprendente la concurrencia que se detuvo a ver y comentar el grupo, llamando la atención la curiosidad que suscitó y el interés que despiertan estas cosas, al parecer, tan ajenas a la mentalidad popular. Tamén a correspondencia que mantuvo por estas datas cos colegas e cos amigos despréndese de todo este interés. Con Bencho Selli, en 1964, escribe de 26 a Taboada: leí na noche que atopaches unha escultura román de mármore, polo que te felicito. Está visto que os de Val de Monterrey sodes os marbelleses de Galicia. Non vos privades nin de estatuas de esculapios, nin de arroes, nin de nada. Sería ben furgar nesas terras para ver si sai algo. Do mesmo xeito, don Antonio Fraguas o felicita polo colosal e pareceme que a palabra non é exagerada, describindo esa estatua. Coñecín primeiro por Bouza e despois no informe que fixeches para a Academia. Supoño que non estaría sola, e con un pouco de fortuna pode ser que afloren novas pezas que nos poñan a altura de outras rexións. En data neste mesmo ano de 3 de agosto puntualiza: nos cadernos ven o teu traballo sobre a figura de mármore colosal descoberta na nosa terra. Supoño que estarás facendo xestións para facer a excavación no lugar do achado e non dudo que será imposible. Taboada tamén comunica o achado a Otero e lle comenta a repercusión que tuvo en García Bellido, que era en aquel momento a nivel de España o máis entendido en temas de escultura. Coméntalle que García Bellido lle dice que publique esta peza no Archivo Español de Arqueología, unha revista de moito prestigio, pero Taboada decide publicar un caderno de estudios galegos, lógicamente porque se publicara nunha revista galega. Asimismo, en correspondencia con Ferro e con Xaquín Lorenzo, informa del interés de todos os pormenores administrativos para que o grupo escultórico ingresase no museo. Na publicación, Taboada fai un estudio completo da peza con descripción minuciosa, seguindo de alguna maneira as pautas de García Bellido, que había estudiado da escultura en España e Portugal, que será este autor que finalmente decida de que lo que realmente se trata é de Dionisos de Amperos, de Dionisos de Musa. Con posterioridade, García Bellido incluye tamén esta peza cando fai un artículo en Cuadernos de Estudio Galegos sobre a escultura romana en Galicia, que é un artículo de Cuadernos dedica a Francisco Sánchez Cantón, no que atribuye a esta obra un origen foráneo e non de posteriores. Posteriormente, en contribución sobre todo de Alberto Balín, seguindo as teorías, extrapolando as teorías do seu mestre Ben Xerandinelli sobre as corrientes artísticas da escultura provincial, incluye a escultura de Murazos como un claro exponente da manifestación de un tipo de escultura para satisfacer o gusto de unha élite local en contraposición cunha corrente de derecha. A súa chegada ao extremo do noroeste, a Galicia pensa que procede ben de Italia, ben de Aquitania.
Sin lugar a dudas, a publicación e o estudio desta peza foi o motivo polo que José María Álvarez Blázquez lle encargaría a Taboada que fixera e publicara o libro de escultura celta en romana nos cuadernos de arte galego que se estaba a facer, unha mascarta de títeras agora con motivo do teu achado que traballar en conto tema e tomarás datos que toquen perto o que quero en dos guerreiros celtas, as tabuadas romanas, os relevos figurativos que realmente te publicou Taboada, con intención de contextualizar esta charla, realizou unhas excavacións na Muradela, unhas excavacións porque non sei condicionadas, porque me deron permiso na finca que estaba, pero a finca estaba plantada de viñedos, onde estuvía sin levantar os viñedos os cabanos que podía o que non fácil. Tuvo autorización na Dirección Xeral de las Artes e unha subvención daquelas de 20.000 pesetas, na que iba a participar tamén Xocas, pero nunha carta Xocas de comeza ti a excavar e eu irei un par de días a dar unha volta por aí en canto teña tempo cedo. O fundamental é que o traballo se faga ben e para iso basta estirar o medio, sobre todo tendo en conta agora contigo rapaces para che fazer campaña e ir aprendendo estas anditas. Os rapaces aparecen en alguna fotografía que non son máis que os seus fillos Jesús que viven a Roma. Taboada fará as excavacións ali, descubrirá unhas estruturas rectangulares e importante material que dá a conocer un informe interesante que dá a cabo na súa publicación. É unha pena que non se pudera seguir afondando no conhecimento deste importante xacimento. Son, isto solamente pode dar unhas pequenas pinceladas que foi o seu traballo no campo arqueolóxico, no campo do patrimonio, no campo da antropoloxía, no que é unha melhor. Taboada perteneceu a moitas institucións culturais e foi motivo de moitos homenaxes. Este que temos aquí foi que penso que cando nombraron fillo predilecto da Vila de Río, cando ingresou na Real Academia Galega, ocupando a plaza que para él sei que significou moito a plaza que tiña risco, e habla tamén con moitos traballos tema da arqueoloxía medieval, sobre todo con Xocas. De alguna maneira, Xaquín Lorenzo, que a morte de Cubillas en 1958, debo ocupar ese valeiro que deixou Cubillas, ou a ocupou de alguna maneira Xocas, entre eles publicaron outras cosas. Eu, para rematar, solamente le podo afirmar que a actividade científica de Taboada, realizada con amor, con rigor e amor á terra, asenta na necesidade de coñecemento da súa comarca e na relación que tivo co Grupo Lensán da Comisión de Monumentos e con o Grupo Nos, sobre todo con Cubillas, mestre, amigo e colaborador. A relación de Cubillas e Taboada va moito máis aló dunha colaboración arqueolóxica. Ciméntase nunha admiración mutua, como amosa unha carta que lle remitiu Cubillas que dice o seguinte: é vostede un dos poucos homes que queda con algo dentro dun futuro próximo. Prepárese, pois, dentro de pouco vivirá nunha terra que non terá máis que estómago e o cerebro indispensable para atender as apetencias do Estado. Este comentario de Cubillas non fai máis que confirmar o que foi a súa trayectoria vital dedicada por inteiro á investigación e á difusión dos valores patrimoniais da